Nunca o sabemos. Levaron no Queira, pero... Nunca o sabemos. Ti sabelo, ademais, moitísimas grazas, Ignacio, por acompañarnos e, sobre todo, por este servizo público que facemos sempre na túa sección. Un placer, como sempre. Adeus. Bueno, e nos agora falamos dalo que naceu en plena Revolución Francesa e popularizouse na segunda metade do século XIX. Falamos do cabaré, que con todo segue estando de plena actualidade. Sábeno moi ben en Redondela, onde hoxe comeza o 10º Festival Galego deste xénero que reúne algúns dos artistas máis representativos, espectáculos eróticos e pícaros, pero que conviven con propostas dirixidas tamén ao público infantil. Hoxe estamos coñecendo algunhas delas máis de preto con Iria Soengas. Non sei de que nos vas falar agora, Iria. Hola, Almudena, pois seguimos neste campamento urbano e cabareteiro, onde están aquí os rapaces traballando moi duros, aqueles a Nelson un momento que os estaba dirixindo aí, pero xa teñen unha coreografía bastante collida. Aí están traballando duramente, un pouco para deixar abraiados a todos e todas os que viñan por Redondela estes días. Falamos de espectáculos porque os 3 primeiros días van a ser os días dos espectáculos de auditorio, digamos, non? Hoxe, mañana pasado. Sí, espera un momentillo. Volve a empezar. Estamos aquí en bucle para que quede ben aí amasado. Nada, pois si empezamos no auditorio da Xunqueira 3 días para adultos e logo despois de aí se espalla por todas as rúas, as prazas, as praias, as rotondas, o río. Imos estar en todas partes en Redondela. Ides a ser ubicuos. Aí estamos un pouco, bueno, somos aí un equipo, aquí mesmo hai 12 persoas traballando, máis as compañías que van vir, e un pouco a idea tamén é que o espectador e o paseante se convida tamén en cabareteira por un momento. Vamos a ver a todo o mundo despendolado aquí en Redondela. Contame, o espectáculo de hoxe, por exemplo, para poñer unha cita, van a ser hoxe, mañán e pasado aquí neste teatro da Xunqueira ás 10 da noite, pero, por exemplo, hoxe que nos podemos atopar, se nos achegamos? Pois hoxe é un espectáculo de transformismo chamado Marinita e sus maromas, que despois, detrás deste nome así un pouco tan gamberro, pois é super tierno, é un espectáculo sobre a xente do teatro e da farándula, as divas acabadas, e a verdade é que é un transformismo para nada ferinte, como suele ser moitas veces, mal falado, non, é unha cosa como moi elegante, moi tierna, con seu punto petardo, porque o transformismo ten ese punto, pero que a verdade é que merece a pena velo. Eso, hoxe, mañán e pasado temos máis citas, ademais os prezos son do máis popular posible, 3 e 5 euros, non? Sí, non, é prezo único de 5 euros. 5 euros. Sí, os 3 días, mañán estará Iria Acevedo con Mancas Memán, e o mércores, que é o que estamos aquí un pouco traballando neste taller, é un espectáculo de burlesque que se chama Burlesque Night Show, espectáculo nocturno de burlesque, que é un pouco aquí nos traballando un pouco o lado máis sensual do xénero, levando aí a, pois bueno, a explorar a sensualidade, a provocación e un pouco, bueno, decir, un elemento para convertir o espectador en mirón, en ver un cabaré de esguello, ¿no? Que é precioso. E logo xoves vades á praia e despois xa polas rúas de Redondela, verdad? Sí, a partir dos xoves o espectáculo tornase xa para todos os públicos, entón o que faremos será invadir as rúas, as prazas, e empezaremos os xoves ás 5 na praia de Cesantes e despois ás 8 da tarde un experimento na Praza Figueroa que se chama MP3 Experience, que un pouco na que se convoca por internet e a xente anónima un pouco que vai facer o espectáculo a performance. Pois convidamos a todo o mundo a seguir pola pista porque a verdad que dende hoxe e ata o domingo non se poden perder o que vai a pasar aquí en Redondela. Solo un último apunte, o domingo festón final, o desparrame total. Sí, o domingo festón na Praza da Torre. Montaremos un cabaré berlinés atemporal con comida alemana e centroeuropea, con barra, con mercadillo vintage, con complementos teatrais, roupa de teatro. Montaremos unha pista de baile, unha zona de café cantante, nos meteremos no río. Bueno, vai ser unha festa dende as 7 da tarde na Praza da Torre o domingo 28, espectacular. Pues que tanto a vos como a xente que vai a ver van ter que ir despois os bombeiros que van a ir a presión para sacarvos dali do ben que oídes a pasar. Moitísimas grazas, Nelson, deixamos vos que sigades traballando para que quede todo niquelado, todos os espectáculos, e moitísima merda para estes días. Moitísimas grazas. Bueno, deixo vos con eles, xusto acabamos, e que entonces así que xa despedimos definitivamente. Ata mañá. Bravo!